Por segundo ano consecutivo, a Concellería de Benestar, Servizos Sociais e Igualdade de Noia, a través do Centro de Información á Muller, levará a cabo a campaña Rachando co Medo. A programación incluirá un concurso fotográfico. Comezamos a campaña Rachando co Medo, que é unha campaña que xa iniciamos o pasado ano e que daremos continuidade ao longo do ano que ven. O obxecto desta campaña é a sensibilización a todas as persoas que participan nela, directa ou indirectamente, na temática da igualdade e prevención da violencia de xénero, tentando acadar unha sociedade, e máis concretamente unha rapazada, libre de prexuicios e de estereotipos sexistas, baseándonos no respeto e na tolerancia. E as bases do concurso pódense consultar no Instagram Rachando co Medo ou no Facebook de Servizos Sociais CIN do Concello de Noia. Para participar, todas as persoas poden participar dun xeito individual ou ben por parellas ou en grupos. Teñen que enviar unha fotografía ao correo electrónico rachandocomedo@gmail.com. Teñen que indicar o nome, apelidos da persoa participante, o DNI e o teléfono de contacto e o correo electrónico. Unha das actividades máis destacadas realizarase xa o propio 25 de novembro, cun acto nos exteriores do Coliseo Noela, no que se levará a cabo a lectura dun manifesto. O propio día 25, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, faremos un acto nas portas do Coliseo Noela. Ás 12 teremos unha concentración para dar lectura á Declaración Institucional do Concello de Noia polo Día Internacional da Violencia de Xénero. Vamos a contar co alumnado de secundaria dos institutos Campo de San Alberto, Virxen do Mar e dos centros educativos Xaime Balmes e María Asunta. Cada centro participará neste acto con unha actividade que a rapazada está preparando para amosar o seu compromiso cara a cada unha sociedade en igualdade e sin violencias. As propostas incluirán tamén un curso de defensa persoal para mulleres e un obradoiro de risoterapia. Para máis información, as persoas interesadas poden consultar tamén o propio Facebook de Servizos Sociais.